Antonio Vega, teño que honrarlo primeiro como veciño, unha excelente persona, un gran veciño, e despois a nivel deportivo, pois todo o que fixo polo baloncesto, non só na Laracha, sino a nivel comarcal. E penso que o que se está facendo desde o Concello da Laracha, tamén ca colaboración de entidades de clubs como Xiria e Artai, que se está facendo, que xa é o cuarto memorial na honra de José Antonio Vega, pois penso que sería que o menos que podemos facer a nivel baloncesto en reconocemento de quen foi José Antonio. A verdad que podemos falar de momento, un momento bo, no que é o que a promoción do baloncesto, e podemos facelo por dúas vías distintas. Por un lado, que son as escolas deportivas municipais de baloncesto, dicir que levamos, ou dicir, dous anos directamente desde o Concello, precisamente co coordinador das escolas de baloncesto, é Roy, o fillo de José Antonio Vega, e bueno, que está facendo un papel impresionante, dicir, está, pois, que este ano, pois, que pasan de 70 nenos os que están formando parte das escolas municipais. E por outro lado, pois, está o Club Baloncesto Laracha, pois, que ten xa un grupo de equipos aí en competicións oficiais, e podemos dicir que desde fai bastantes anos que o baloncesto Laracha non estaba no nivel pois que está nesta temporada 2014-2015. É unha satisfacción, porque a verdad que pensas un pouco no, cales son as salidas, as alternativas que teñen as nenas, as rapazas, a nivel deporte, e a veces pois pensas no gran tirón que ten o fútbol, non? Dicir, que a cantidad de rapaces por desde os colexios pois, que se están enfilando pois, nas escolas de base dos equipos de fútbol que hai na comarca. E bueno, que o baloncesto pois, que este atraindo a cantidad de nenas, e esas nenas pois, que cheguen a xa equipos de competición, a categoría pois, cadetes, juniors e incluso senior, penso que é unha boa noticia, é unha salida importante para o deporte femenino.
Todo el mundo colabora, todos son facilidades do concello, de Artai, de Siria, entonces é complicado porque son dous días, dúas xornadas, 4 pabellóns, 500 nenos, 47 partidos, 13 clubes. Son os números. A federación pon facilidades con arbitraxes, un alivio de que todo saia ben, outra vez pensando no ano que ven facer algo novo, como foi este ano o silla de rodas, pensar carteles, todo. Pero bueno, farase o mellor que se pode outra vez e saldrá ben. Ao final sal ben, pero sempre hai ese nerviosismo. Американская фирма Transceptor Technology приступила к производству компьютеров «Персональный спутник». Estou moi contento, lembro todos os días a meu pai e estou convencido de que estaría tamén moi orgulloso de que se faga isto. Simplemente orgullo e ganas de que se siga facendo e que todo o mundo disfrute do baloncesto e lembre que a él lle encantaba este deporte. Since I was little, it looked like